O 15 de xullo de 2024 marcará para sempre a vida de Agapito e o seu fillo Daniel. Nos cambiou a vida por completo. Ese día, con tan só 48 anos, o pai de Daniel foi víctima dunha neglixencia médica logo de ingresar no Montecelo, derivado do Salnés, por unha pancreatite. El día siguiente de estar ingresado en planta se le administra por error un metamizol que era alérgico e ya constaban. As consecuencias foron devastadoras. Le produjo un shock anafiláctico, el cual entró en parada cardiorrespiratoria prolongada, que fueron 15 minutos, y a raíz de ahí pues estuvo en coma 3 semanas, un mes en la UCI, daño cerebral severo, una tetraparesia espástica y una afasia de Broca que no puede comunicarse. Danos irreversibles que se traducen nunha discapacidade do 100%. No moviliza ni piernas ni brazos y no puede comunicarse. A nivel de comprensión comprende todo lo que se le dice desde hace un par de meses, pero eso, que no puede comunicarse, ni puede expresar su dolor, ni nada. Os informes do Sergas recoñecen o acontecido. No historial médico da víctima xa constaba esa alerxia porque xa tivera dúas reaccións previas noutros dous hospitais galegos nos que estivera ingresado. En el propio informe del Salnés ya ponía arriba alérgico al nolotil y a la buscapina y no sé si no lo miraron, no sé qué pasó. Ademais de ter que lidiar con esta dura situación, a familia enfróntase a unha batalla co seguro que reclaman 1,5 millón de euros, cantidade precisa para darlle unha vida digna a Agapito. Tenemos peritos médicos y todo que basan el daño de mi padre en torno a 1,5 millones de euros por lo joven que es, que tiene 49 años y los cuidados que necesita de por vida. Su propio perito, el de la aseguradora, valora el daño en casi 900.000 euros, pero ellos la cortan a 200.000. Unha reducción drástica da indemnización porque baixan a súa esperanza de vida a 5 anos. Mi padre no tiene ninguna enfermedad terminal, lo que tiene es un daño cerebral y nadie tiene una bola de cristal para saber la esperanza de vida que tiene mi padre. Nestes momentos o pai de Daniel está nunha residencia en Vigo, o que se traduce nun gran esforzo económico para a familia. Lo único que tiene mi padre es ayuda residencial, el cual la está pagando con un 98% de lo que él cobra, que es más, estoy pagando yo seguro de decesos, cremas para dermatitis, el propio Nemacasen que usa todos los días, que no lo cubre la Seguridad Social. Para facerlle fronte a todos os gastos, Daniel mesmo recorreu a vendas solidarias e crowdfundings. Me estoy haciendo yo cargo de todo a través de crowdfundings en mi cuenta de Instagram, que es Luchando por Mil Sonrisas de mi papá, ventas de pulseras, que también tengo alguna, y llaveros solidarios, y me voy haciendo yo cargo de todo como puedo. Daniel, así e todo, amósase optimista, agarda que o caso se resolva pronto e di confiar na xustiza. Defende que detrás disto non hai números, senón un pai que precisa terapias e un fillo que necesita un respiro despois de case 2 anos de loita incesante.